di que trae por 10ª vez un orzamento, e nós decimos que por 10ª vez o van a incumplir. Vamos a ver, o orzamento ten que ter un capítulo de gastos que non supera o capítulo de ingresos, e así se ten que liquidar cando finalice o ano. Usted fala dun orzamento realista. Bueno, vamos a dar datos concretos para ver se este é un orzamento realista ou non, e comprobar como foron os orzamentos dos anos anteriores. Mire, no IBI de Urbana, no orzamento deste ano, que se prevé para o ano 2019, se prevé recaudar 2 millóns de euros, mantendo a mesma previsión que no ano 2018. En base se di a consecuencia do incremento do padrón polas novas altas derivadas do procedimento de revisión catastral, da que xa tiveron noticia tristemente os veciños. Se ven no ano 2017 a previsión recaudatoria era de 1.880.000 euros, solamente se recaudaron 1.360.000 euros. Por lo tanto, a esas previsións xa non se cumpliron. Pero é que neste ano, a pesar de haber unha previsión de recaudación de 2 millóns de euros, a fecha 31 de junio, é dicir, na mitad do ano, só se recaudaron 549.000. Faltaría por recaudar o resto no final do ano, pero entendemos que xa é moito prever, non lle parece? Tamén se prevé a recaudación polo imposto de vehículos de tracción mecánica, o famoso imposto de rodaje, de 1.210.000 euros. Se di en previsión tamén as novas altas neste ano, Neste ano 2018 se prevía recaudar 1.213.000 euros e ao final só se recaudaron 45.000 euros menos, concretamente 1.167.000. E iso que o período de recaudación xa finalizou hai casi un mes. E o mesmo ocorreu no ano 2017, onde se recaudaron tamén 50.000 euros menos. E o mesmo sucede prácticamente ca totalidade dos demais impostos e tasas municipales. De feito, temos aquí a relación da liquidación do presupuesto do Estado de Ingresos do ano 2017 e se mira como os impostos de naturaleza urbana, o IBI de características especiales recaudou 12.000 euros menos dos previstos. O imposto sobre vehículos de tracción mecánica, 50.000 euros menos dos previstos. Imposto sobre incremento do valor dos terrenos de naturaleza urbana, 2.000 euros menos dos previstos. Imposto sobre construcciones e instalaciones, 138.000 euros menos dos previstos. Tasa de recollida de lixo, 68.000 euros menos dos previstos. Tasa piscina municipal, 18.000 euros menos dos previstos. Tasas por uso de instalaciones deportivas, menos dos 6.000 euros menos dos previstos. Tasas por servicio de emerxencias, menos 9.000 euros dos previstos. Por lo tanto, vemos que aquí xa hai un desequilibrio total. Non se van a cumplir a recaudación de ingresos que estaba prevista e só hai que comparar co que se pretendía ingresar na totalidade do ano 2017, concretamente 13.094.000 euros. E finalmente únicamente se recaudaron 11.182.000, é dicir, 1.911.000 euros menos, o que desbaratou completamente o seu orzamento. Por lo tanto, a estimación de ingreso volve a ser irreal e se produce un desequilibrio e incumprimento total dos orzamentos. Xa o vimos no ano 2017, o veremos ao final deste ano, ca liquidación do ano 2018, e volverá a pasar o mesmo, exactamente o mesmo, no ano 2019. E que pasa ca estimación do gasto orzamentario? Pois outro tanto do mismo, pero a inversa. No ano 2017 quedaron pendentes de pago facturas por importe de 2.091.000 euros. A isto hai que sumar as diferentes recoñecementos extrajudiciales de crédito que se introduxeron a pleno no ano 2018, a principios do ano 2018, por importe de 732.000 euros, que se corresponden cas deudas contraídas a exercicio 2017, que foron pagadas con cargo a este exercicio 2018, e que volveremos a ver como no ano 2019, cando se traen a pleno ao pago de multitude de facturas correspondentes a este ano que, por non haber partida orzamentaria específica, se terán que computar con cargo ao ano que ven. Por certo, donde recollen a débeda do Concello coa Mancomunidade de Vigo por importe de 124.000 euros? Sí. 140. Está metida? Sí, sí. 15.000 euros. 15.000 euros. A débeda actual son 124. 140. Para facelo en varios anos, pregunte primeiro, que como non veñen ao Concello a Bueno, preguntar, eso, aquí non se o certo é que desde o Concello de Vigo, desde a Mancomunidade, se di que esa é a débeda que aquí se teñen que por o día. Digo yo. Ben, que non hai, a día de hoxe non hai ningún plan de acordos, ningún plan de pago para pagar fraccionadamente esa débeda. Como eles non van ao pleno tampouco. Mire, o único que lle dicimos é que os seus ostamentos son pura propaganda.
Non os cren ni vostedes. Se veñen incumplindo desde que vostede goberna. Por certo, iso non o decimos nos veñen recollidos nos informes do expediente que se trae a pleno. Dice que as estimacións contidas no proxecto de orzamento e ingresos exceden das estimacións que se derivarían dos padróns aprobados polo Concello, tendo en conta as liquidacións dos anos anteriores, porque menos respecto das novas altas de IBI, o resto dos padróns son prácticamente os mesmos. E como xa vimos con relación ao ano 2017, sempre se ingresou menos do que se preveu respecto de cada imposto e de cada tasa. Ademais, tendo en conta as últimas ordenanzas fiscais e os beneficios fiscais aprobados, a prudencia aconsella estimar a previsión de ingresos en base ás que foron liquidadas nos anos anteriores. É dicir, se xa que as empresas van a pagar menos porque se lle establece uns beneficios fiscales altos, por que se prevé recaudar máis cando os padróns van a ser exactamente iguales? En relación á previsión de gastos, tamén apuntan Tesorera e Intervención que absoluta necesidade de reducir o nivel de gasto corrente disparado, eliminando aqueles que sexan superfluos, así como unha adecuación dos ingresos aos últimos padróns aprobados, xa que no caso contrario córrese o risco de adquirir compromisos de gasto financiados con ingresos orzamentarios respecto de cuya efectividade e ingreso non se ten certeza, ademais de levar os provedores a unha situación de impago e de insostenibilidade económica financiera. Por lo tanto, xa decimos, está moi ben que nos traia unhas contas como as que nos trae, pero o certo é que a día de hoxe existe a saldo 1 de enero de 2018, é dicir, a exercicio cerrado, a débeda bancaria son 8.200.000 euros. A deuda con acreedores, se temos en conta os recoñecementos extrajudiciales de crédito que se trouxeron este ano respecto do ano facturas impagadas do ano pasado, superan os 700.000 euros. Temos en conta o remanente negativo de tesorería, descontrol absoluto. Isto non ten outro nombre. Por certo, sabe como se lle chama a estes orzamentos? É o mesmo que facer trampas cando un xogo solitario. É dicir, pretendo ter uns resultados estupendos cando non se sosteñen por si solos.